Moi boa tarde a todas, a todos. Vamos entón a proceder ca sesión interactiva desta semana. Como sabedes, o grupo que lle toca vir presencial fará o presencial, os que non vos toca, quenda dúas, tedelo que facer virtualmente, para o cal xa tedes subida a presentación que vou utilizar agora, que son 10 minutiños de introdución, máis a ficha correspondente, e con iso solucionamos. E para a semana que ven sería ao revés, é dicir, os da quenda 1 subiríamos un vídeo e os da quenda 2 facémolo presencial, de acordo? Moi ben, vamos a falar de roleplaying. Moita xente ten xogado a rol, ten feito xogos de rol, algúns moi coñecidos, pois vinculados sobre todo a cuestións pois, de época medieval, de pelexas, de guerras, cuestións vinculadas tamén á virtualidade. Pero hai xogos de rol moito máis sinxelos que temos xogado todos e todas, que é, por exemplo, o xogo das películas, é dicir, onde facemos mímica para que alguén intente adiviñar pois que película estamos representando. Eso é rol tamén. Entón, todos en algún momento temos feito o xogo de rol. O role-playing, como técnica, como recurso, tamén podemos traelo aos nosos programas, ás nosas intervencións de pedagogía intercultural. Tamén podemos usalo para as nosas intervencións. Por que? Porque do que se trata ao final, como calquera xogo de rol, é de poñerse no lugar do outro, de vivenciar experiencias as que non estou acostumbrado ou acostumbrada a facer. Entón, o role-playing como tal é unha técnica que nos axuda a traballar un dos valores máis importantes que temos na pedagogía intercultural, que é a empatía. A empatía e a comprensión. Comprender o outro, comprender a quen é diferente, a quen é oposto incluso ás veces a min. Se chegamos a ese punto, teremos avanzado moito. Por que digo isto? Recordade o que é a interculturalidade. A interculturalidade é buscar puntos de encontro, buscar puntos de unión, buscar o que é común e chegar ao entendemento, e para eso teremos que ter estrategias de cesión, de negociación. Ten moito que ver con isto do roleplaying. Para poder chegar a entender aquela persoa que é diferente, pois podo sentir como ela, pensar como ela e argumentar como ela. Por iso, como técnica, como recurso, podémoslo usar nos nosos programas. Ollo, importante, é unha técnica que non é unha técnica para pechar, é unha técnica dun principio, dun proceso. Igual que os dilemas morais nos servían para diagnosticar, o roleplaying tamén nos pode servir para diagnosticar, para coñecer o grupo e para ir traballando. É unha técnica case dun comezo. Se vos dades conta, estamos seguindo unha orde, non? De intervención. E para eso, pois tamén podemos axudarnos de outras técnicas e recursos que iremos vendo ao longo do cuatrimestre, do que nos queda de cuatrimestre. Vamos a definilo. Aquí tedes unha definición. O que vostedes que queda realmente é con que o roleplaying o que máis permite traballar é a empatía. Permite poñerse no lugar de outras persoas, sentir, pensar, argumentar e cambiar a miña forma de pensar. Non só en pedagogía intercultural. Podes utilizar en outras disciplinas, pois por exemplo para traballar xénero, poñerme no lugar do outro ou da outra, para traballar cuestións vinculadas á homofobia, para traballar cuestións vinculadas a unha aula, por exemplo, con agresións, con acoso escolar. Por iso podemos utilizalo para traballar diferentes ámbitos. Nós vamos a falar de pedagogía intercultural porque, como podedes entender, se sabedes un pouquiño que é o rol, pois ten moito sentido. En definitiva, do que se trata é de asumir papéis, de asumir personaxes que non son eu, que non actuaría como, neste caso, como Alexandre Sotelino ou como quen este desenvolvento, senón que actuaría como a personaxe que se me impón, como a personaxe que se me asigna. Entón, tamén nos vai axudar para resolver conflitos, neses casos onde pode haber conflitos con outras persoas diferentes a min. É moi importante a improvisación, o diálogo compartido. E isto levanos a outra cuestión, que é que o roleplaying axúdanos a desenvolver habilidades relacionais e habilidades comunicativas. Axúdanos a plantexar outras maneiras de comunicar.
Por iso que aparte de traballar empatía e a comprensión, tamén desenvolvemos habilidades. Que fases ten a implantación dun proxecto de role-playing? Pois mirade, a máis importante é a motivación. De feito, a práctica que tedes para facer ten un pouco que ver con isto. Como conseguimos que todo o alumnado se implique nunha dinámica de role-playing? Como podemos conseguir? Ben, pois non é sinxelo. Non é sinxelo. Para iso teremos que facer uso da motivación intrínseca ou ben extrínseca, intrínseca, que parta de algún interés propio. Imaginadevos que hai algunha cuestión que lles interesa aos rapaces e rapazas en algún momento e aproveitalo. Ou extrínseca, premio, castigo, non é máis recomendable, pero ás veces tamén é certo que funciona, sobre todo en cuestións puntuais. Entonces temos que ver como vamos a facer que todos e todas se impliquen. E isto é moi importante. Se non se implican todos e todas, é mellor non facelo, porque entonces é unha obra de teatro, onde uns actúan e outros miran. Ou se conseguimos que se implique o colectivo, o grupo enteiro, o grupo enteiro, o grupo completo, ou senón non terá sentido facelo. Entón, esta é unha parte importante. Como conseguimos atraer a atención dos rapaces e rapazas, dos usuarios e usuarias, das persoas co que vayamos a facer esta dinámica para que se impliquen. Logo está a parte de preparar a dramatización. Pois ben, que papeles lle damos a cada quen, dependendo como nos interese, onde o vamos a facer, como. É importante moitas veces sacar o grupo dun ambiente habitual e leválos a un ambiente que non estén acostumbrados, pois ben sexa un espazo ao aire libre, ben sexa outro aula, ben sexa o patio, sacalos dun ambiente que estén acostumbrados para tamén ir rompendo os seus papéis habituais e os seus lugares habituais. Para eso, nós os coordinadores, os educadores e as educadoras teremos que facer o previo, a preparación da dinámica. Logo está a dramatización, como se relacionan entre sí según os papeles que lle vayamos dando. É importante que o educador, a educadora, os pedagogos, as pedagogas que levemos esta dinámica adiante, teñamos recursos para que non se veña abaixo. Exemplo, que haxa algunha persoa que non quere participar, incluso que está facendo mal, que torpedea a dinámica. Temos que ter recursos para recuperar esa persoa e recuperar o grupo. É moi importante. Senón non vai a funcionar, é unha perda de tempo. E por último, a fase de debate, que é onde vamos a ver pois que comentarios saíron, que prexuizos saíron, por que se posicionaron dunha maneira ou doutra e argumentaron dunha maneira ou doutra. E aí onde temos o material xa encima da mesa, xa temos o material traballado porque xa saiu na dinámica e podemos falar sobre el. E aí onde podemos aprender e establecer aprendizaxes coa realidade, cunha dosis de realidade. Do que se trata ao final e para o que nos vale é primeiramente para esa empatía e tolerancia da que vos falaba nun comezo e tomar conciencia de como penso eu, como actúo nunha situación na que non estou habituado e habituada, como actúo nunha situación de acoso, como actúo nunha situación onde son a persoa diferente, onde son o raro entre aspas ou a rara. Pois é tomar conciencia de que se me someten ou me sacan da miña zona de confort, pois podo actuar dunha maneira ou doutra e entender como actúan outros e outras. Por iso tamén para resolver eses conflictos, problemas, cuestións que non sabemos como sair. Está claro que esas habilidades relacionais comunicativas que vos contaba e o traballo en grupo e a negociación están en este proceso. Pensade que se temos que chegar a un punto común ou temos que chegar ao final dun debate ou de alguna cousa, necesitamos desto. E, sobre todo, esta última parte, autoconcepto, autoestima e capacidade crítica. Se eu son capaz de solucionar un conflicto, de salvar un problema, de salvar un dilema, do cal non estou acostumbrado a facer, síntome satisfeito, porque noto que teño recursos para sair de problemas, para avanzar e para pensar dunha maneira diferente. Entonces, podemos aplicalo dependendo de para que queiramos. Imaginadevos que temos simplemente unha aula ou un grupo que non ten maiores conflictos, que non ten maiores problemas entre sí, sino ao revés. O que lles pasa é que non teñen confianza entre eles, non flúe a relación.
pois non temos tampouco por que facer un roleplaying agresivo onde plantexemos papéis de que vayan a chocar. O que necesitamos o mellor un roleplaying máis lúdico, dun corte moito máis dinamizador, pois para fomentar esa capacidade crítica e esa relación dentro do grupo, que nos vai axudar a que logo as aprendizaxes se desenvolvan en mellor xeito. Que tipos de dinámicas hai? Podemos usar varias. Primeiro, que o rol sexa conocido polo protagonista. E aquí hai dúas posibilidades. Que sexa conocido polo protagonista e polos demais non, ou que sexa coñecido o de todos por todos. Entón, se o rol é coñecido polo protagonista, o que lle temos que dar unhas pautas, ten que coñecer ben o rol, meterse no papel dese rol e relacionarse cos demais desde esa posición. Porque aí está realmente a importancia da dinámica. O rol é desconocido polo protagonista e coñecido polos demais. Interésame moito en interculturalidade, en traballo de pedagogía intercultural, esta dinámica, porque se eu asigno roles que non sabemos quen somos e someto a esa persoa a miradas, a saúdos diferentes, a formas de dirixirse a min segundo quen son e eu non sei quen son, vamos a traballar cuestións vinculadas á presión grupal, vamos a traballar cuestións vinculadas a esa sensación de non controlar a situación ao completo. Eso interésanos. Esa forma de sentirnos diferente interésanos para traballar en pedagogía intercultural. Logo tamén hai maneiras de interactuar, non só temos que interactuar ca palabra. Pois podemos simplemente mirarnos como miraríamos un personaxe concreto, saudar como saudaríamos un personaxe concreto, con mímica, o tipo xogo das películas que vos decía, é dicir, representar un personaxe con mímica, a cegas, só coa expresión facial. Podemos combinar dilemas morais e xogo de rol. Falábamos dos dilemas morais, por exemplo, poño vos o caso do que falamos das chabolas, onde erades un alcalde, unha alcaldesa, que tiña que tomar unha decisión conforme a dúas premisas. Non sei se vos acordades. Nesa dilema moral podemos plantexalo como un roleplaying, onde teñamos os chabolistas, o alcalde alcaldesa, a asociación que promove unhas vivendas, a asociación de comerciantes, onde podamos ter diferentes intereses que choquen. E aí falar. E agora tamén os xogos online, onde temos pois avatares ou outro tipo de cuestións que nos axudan. Para falar, simplemente si para falar. Credes que o roleplaying entón ten aplicacións efectivas en pedagogía intercultural? Pensade, isto non vai na ficha. Eu creo que sí, e a miña experiencia dime que sí, pero tamén hai que ter unha cuestión en común que para eso é esta pregunta. Co roleplaying, cunha dinámica de roleplaying, non vamos solucionar os conflitos dunha clase, nin vamos facer cambiar conductas nin actitudes. O roleplaying é unha técnica máis, un recurso máis que, sumado a outros, sí que nos levará a un fin. Pero cunha dinámica de roleplaying só non cambiamos nada. Pensade outros ámbitos onde se poda usar. Eu dicía vos cuestións de xénero, cuestións de bullying, cuestións de homofobia. Ou simplemente non temos que ir a casos tan radicais. Un grupo que se leva mal. Pois esta mesma mañá plantexaba cun dos grupos, imaginadevos unha asociación de mulleres rurais onde vamos a plantexar un programa de empoderamento da muller rural e o grupo en sí lévase moi mal. Simplemente se levan mal, non se caen ben o grupo e temos que traballar con eso previamente antes de avanzar no programa. O primeiro que o grupo este cohesionado e que funcione, senón non habrá aprendizaxe. Bueno, pois dinámicas deste tipo podennos axudar. Bueno, non teño nada máis para plantexarvos do roleplaying. O único que vos vou plantexar é a práctica. Na práctica tedes dúas partes. Unha primeira na que tedes unha ficha para descargar. Tedes na ficha 4, Dentro da ficha tedes unha ficha dunha técnica, dun recurso que parte dun suposto, é para eso. Entonces leédela, botadeslle un ollo e tedes que responder a 3 preguntas complicadas. Primeiro, como farías para que o alumnado
asumise os roles do debate, é dicir, como faríades para que se metera todo o alumnado? Cales son os principais puntos de vista que se gustaría tocar no debate final? É dicir, que puntos querías falar no debate final para que aprendan? E a máis difícil para min, que farías un alumno, unha alumna non quere participar na dinámica? Aí tedes que buscarvos un pouco a vida, ter un pouco de creatividade. Que facemos para que un alumno ou alumna que non quere participe? Esa é a práctica desta semana. O que tedes que responder esas preguntas, e se tedes algunha cousa tamén, pois escribídesme ou falamos. Nada máis, para a semana que ven seguimos e estou ao voso dispor. Unha aperta.